Algúns de vos xa me conocedes de anteriores consultorios, polo tanto, pois hoxe imos a iniciar a segunda tempada do consultorio de nós. Deixástenos esta semana preguntas polas redes sociais, polo tanto, imos proceder a resolvelas, como sempre. Pois imos a comezar a resolver as dúbidas das galiñas azubixa, que sodes moitos de vos que nos preguntades por elas, polas de técnico de educación infantil, e polo tanto indicarvos respecto a disto que non hai ninguna novidade, non hai nin convocatoria, nin previsión dela, nin tampouco por o momento data de exame. Agardamos ter noticias pronto e poder informarvos cando antes de que hai unha convocatoria, sobre todo porque hai xente que leva preparando con nós desde o 2019 e que está agardando a súa oportunidade. Pois a día de hoxe é imposible poder confirmarche nada respecto disto. Habería que agardar a que salga a convocatoria para ver se realmente hai cambios respecto das outras. Onde máis posiblemente haxe cambios é no número de anos que che van a puntuar, xa que é algo do que máis nestes últimos anos está variando. Pero, xa che digo, a día de hoxe é imposible poder confirmar. Pois dependerá de cada un, depende tamén do número de plazas convocadas, de se estas plazas levan fase de concurso ou non, e normalmente a xente adoita enfocalo a dúas tres convocatorias para poder adquirir a plaza, xa que a primeira non é imposible, pero sí complicado poder adquirila. Pois de momento non hai nada oficial, de vez en cando pois sale algún rumor, pero nada que te poidas fiar ata que non haxa unha confirmación oficial por parte dos servers, por o momento non a temos. Pois polo momento, sin a convocatoria, é imposible indicarche algo. Teria que agardar a que salga esa convocatoria para confirmarche. De todos xeitos, anteriormente puntuábase sempre o B2, xa que as convocatorias estaban reguladas polo Real Decreto 276/2007 de Educación, e aí no 2007 non existía o C1, polo tanto, a nivel avanzado era o B2, por iso puntuaban eso. Nesta última convocatoria de fase de mérito xa especifica na convocatoria que se vai a puntuar o C1, por tanto, para as futuras habería que agardar a ver o que figura en dita convocatoria para ver realmente o que che vai a puntuar. Pois a día de hoxe non temos ningún grupo nin en ningún dos nosos centros. Si que é certo que anteriormente preparamos para a Xunta, para Sergas, no noso centro de Coruña, pero polo momento non hai ninguna convocatoria, ninguna oferta tan atractiva, digamos, como para plantexarnos facer o grupo. E agora mesmo, facendo un resumen de ofertas, hai para o Sergas 7 plazas por fase de concurso, que se ofertou na oferta de 2022, e para a Xunta tamén, nesta oferta de 2022, ofertáronse 5 plazas tamén por fase de concurso solamente, ainda que había 3 de 2021 que serían por fase de concurso oposición. Non, a xente que non consiga a plaza seguirá nas listas que estaba anteriormente. Tal e como indica a convocatoria, ao non realizarse nun exercicio práctico, non se accederá a ningunhas listas, senón que se continuará nas que estaban. Si actualmente estás en algunha lista de institución e non te chamaron, por tanto, non consolidache o teu posto, non é necesario que te presentes nesta convocatoria por fase de mérito, xa que, como dixen anteriormente, non é necesario presentarse para acceder a ningunha lista, senón que continuarás na que estabas. Nesta convocatoria, digamos que non se refarán as listas, senón que continuarán como estaban. Sí, para a educación, as vías de acceso que vai haber neste curso van ser a xa publicada a convocatoria por fase de méritos e logo haberá en xuño unha fase de concurso-oposición onde será a oposición o desenvolvemento do tema por escrito e a exposición da unidade, pero non haberá proceso selectivo como estábamos habituados a coñecelo, con o suposto, tema, programación e unidades, senón que será esta fase de méritos e logo en xuño pois o concurso-oposición onde a oposición será tema e unidade. Para quedar en listas na especialidade de inglés de mestres, faríche falta o B2 da Escola Oficial de Idiomas, co C1 de Cambridge non che valdría para quedar en listas, senón que o único que che serviría sería para darche un punto máis na fase de concurso. Digamos que iría no apartado de outros méritos e por cada C1, que non seña a Escola Oficial de Idiomas, neste caso o de Cambridge daríanche un punto por cada un deles.
Pois, referente a isto non hai ninguna previsión. O único que sabemos de xeito oficial é que teñen que pasar como mínimo 6 meses desde a publicación da convocatoria hasta que se realice o primeiro exercicio. Pois até que chegou o primeiro episodio desta segunda tempada do Consultorio de Nós. Agardamos que teñan a mesma acollida que tiveron os primeiros. Se tedes alguna dúbida, como sempre, podedes deixárnosla nos comentarios ou se non, pois a través de calquera das nosas canales de comunicación. Non é tal? Sí. Joder, xa non me acordo que dixen na presentación. No, no, entonces. Que te gris. Vamos a ver. Chao, chao.